En si mesmas, as eleccións do próximo 20 de agosto en Afganistán son prácticamente irrelevantes para a situación do país. 8 anos despois de iniciarse a guerra antiterrorista contra o movimento talibán, este sigue contando con bases poderosas nas rexións pastunas do sur e este do país, dificultando de xeito permanente a misión do réxime afgán e das tropas estranxeiras, fortemente castigadas nos últimos meses. Grandes coñecedores dunha topografía complexa e das oportunidades que brinda para desenvolver unha guerra de guerrillas que ao longo da historia puxo deseonllos a todos os seus invasores, os talibáns gañaron en organización, en disciplina e en firmeza ideolóxica. A pesar do seu aspecto parabíblico, os seus xefes son capaces de librar guerras informáticas e de intelixencia contra as tropas invasoras, ademais de moverse cómodamente nos escenarios tradicionais. De seguir as cousas así, a guerra non durará 1 ou 2 décadas, senón moitas máis. Neste contexto, cabe imaginar que uns centos de millóns de dólares máis, ou mesmo 21.000 soldados suplementarios das tropas estranxeiras, dificilmente poden resolver o problema, e esa incapacidade terá como consecuencia interna o incremento do descrédito do goberno de Karzai, carente de prestixio social, sostido polos caudillos militares de diversas tribos e polas tropas internacionais, pero tamén o probable aumento da capacidade de recrutamento de máis talibáns dispostos a loitar contra as forzas de ocupación. O goberno de Karzai é só nominal, cando menos, aos ollos de gran parte da cidadanía afgán, que o considera falto de capacidade para gobernar eficazmente o país, mentre o mulá Omar permítese ironizar, ofrecendo a súa protección ás forzas da OTAN de elexiren sair do país. A pesar do seu distanciamento de Obama, Karzai pode gañar estas eleccións co apoio da Casa Branca. Pero sen un esforzo político complementario, capaz de incentivar o abandono das armas por parte dos talibáns, valerá de ben pouco. A progresiva reinserción dos insurxentes é a base indispensable para podermos falar da reconstrución do país. Este sería o auténtico cambio de estrategia e non o que até agora suxire Obama, máis militares e extensión das operacións a Pakistán, o que agravará a sensación de inseguridade que padece a maior parte da poboación. Só a reconciliación pode estabilizar o país, deixando ver a todos que a aposta pola violencia, do signo que sexa, carece de futuro. Entretanto, os talibáns seguirán apelando á abstención e as eleccións serán puro espello. Os talibáns seguirán apelando á abstención e as eleccións